Allegue destaca a execución das 64 vivendas públicas de Cambedo da Raya, cun investimento de máis de 13 millóns de euros e que estarán rematadas no vindeiro ano. A técnica explicarános polo miúdo os avances, o que queda. En todo caso, está claro que entregaremos estas vivendas a principios do vindeiro ano 27. O ritmo de execución vai segundo previsto. Vemos que xa está realizada todo o que a estructura. Agora, me imagino que irán as instalacións interiores, os acabados interiores. Son vivendas que destinaremos exclusivamente ao alugueiro, polo tanto, o 40% destas vivendas serán para menores de 36 anos, dos inscritos no rexistro de demandantes. Sabedes que para inscribirse no rexistro de demandantes os requisitos son moi sinxelos, basta con non ter, por suposto, unha vivenda ou outra vivenda en propiedade, estar empadroado no Concello de Ourense ou traballar no Concello de Ourense e non superar os límites de ingresos que agora mesmo hemos incrementado para que máis galegos e máis galegas podan acceder a estas vivendas. Non é esta a única actuación que temos na cidade das Burgas, sabedes que estamos tamén con ese proxecto de interés autonómico do ámbito do Escorial 21, máis de 1.400 vivendas, 80% delas protegidas. Aprobaremos ese proxecto de interés autonómico este mesmo ano 2026 para xa no vindeiro ano licitar a urbanización. A idea é, o obxectivo é que no ano 28 estemos simultaneando urbanización e as edificacións resultantes. Lembrou que o Goberno galego traballa co obxectivo de facilitar o acceso á vivenda e para facer fronte a este reto está a construir, rehabilitar e desenvolver solo residencial. Puxo en valor as novas medidas anunciadas polo presidente da Xunta no debate de política xeral, que permitirán que máis persoas poidan acceder a vivendas. Neste sentido, concretou que se incrementará o IPREM e se incluirá unha nova reserva do 30% das vivendas en venda para as persoas de entre 36 e 45 anos con fillos.